do ano, mentres que agora ata hai cidades que comezan a poñelas en xullo. Feliz Navidad. Nestas imaxes poden ver a decoración da época na Coruña, en Ourense e tamén en Vigo. Así lucía a Rúa Príncipe no ano 1972. E así está hoxe. Así que, espectadores, a diferenza non lles é tanta. Navidad, próspero año y felicidad. Pois, como ven, efectivamente hai cousas. Maximino, que tal? Que alegría terte sempre neste plato do termómetro. Que hai cousiñas que non cambian, non? Aínda que antes pois era todo máis humilde, pero sentido tamén. O que é a Navidad desde hai 50 anos para cá cambiou moitísimo, evidentemente. Os que vivimos esa Navidad fai 50 ou 60 anos, ou 70, porque eu xa vivín a Navidad fai 70 anos, era todo moi distinto. Hoxe a Navidad pois ten unha festa, cousa que cando eu era neno o día de noite eu era día laboral, todo o día. Cando eras neno, que era máis importante, non? A Noiteboa ou o Nadal? Generalmente a Noiteboa era importante, pero o día de Nadal, o día 25, era o día que se facían as comidas familiares e os nenos tamén disfrutábamos de todo eso, porque, claro, cando a familia se xunta, os primos, todo isto facía parte da convivencia natural dunha festa que se facía nos povos. E que se puña na mesa, Maximino? Que era o que se cenaba, o que se comía? Na mesa o forte na mesa o día de Navidad era a coliflor. Que rica. A coliflor e o bacallau. O bacallau era un plato que non podía faltar. E despois, generalmente, nos povos había capóns, polos. Generalmente o polo era un plato casi preferido na Navidad. Entonces, entre o bacallau, a coliflor e o capón, que se chamamos, hoxe sigue habendo unha existencia que se chama o capón, aquí en Galicia, bueno, pois un capón había en todas as casas, casi. Entón se facía eso, non era o día de facer cocido, nin outras cousas. A festa estaba aí. E o marisco se comía ou non? O marisco, eu vivín sempre nun pobo do interior, entón no interior o marisco que podías comer era o que traía o peixeiro que viña por ali, pero non era fácil ter marisco. Eu recordo que o fuerte non era o marisco, o fuerte era a comida, a comida, o bacallau. Porque agora é moi fácil salir aí ao súper ou á pescadería e comprar unhas almexas ou comprar outro tipo de marisco, pero daquela non era fácil, porque na nosa niñez, o primeiro, que a xente xa non tiña dispoñía moito de cartos, pero a parte non era posible, porque desplazarse era moi difícil, porque nos povos, pois había o que había, un coche de línea que te levaba á ciudad e que te traía, pero non había a forma de desplazarse. E como era a decoración nas casas? A decoración, como recordas? Estámosla vendo aquí. En todas as casas, en casi todas, se puña un pino. Aquí vedes un pino. O podes ver desde aquí. Este pino, pois os adornos que había é o que vedes, algodón e 4 cousiñas que lle colgaban aí. Por que? Porque non había luz eléctrica prácticamente, nin había estas cousiñas que hai hoxe, que son tan bonitas. Hoxe estas cousiñas non había eso. Entón, o que se puña era un pino. Ao lado do pino se puña un pesebre, que este pesebre se puña generalmente ao lado do pino, e claro, tamén se puña isto. O pesebre se puña en todas as iglesias de todas as parroquias, eu creo que de Galicia. Todas as parroquias de Galicia tiñan un pesebre con a vaca e co boi e unhas ovelliñas por ali e un niño Jesús. Isto estaba moi presente en todas as iglesias, porque temos que recordar que o día 24 pola noite, ás 12 da noite, celebrabas a Misa do Galo. A Misa do Galo era unha misa importante, a pesar do frío, que sempre facía moitísimo frío, pero facer a Misa do Galo era unha misa que conmemoraba a Navidad. Entón, o Galo non se podía facer a misa ás 11 nin ás 10, era ás 12 da noite. Ás 12. A partir das 12 facías a Misa do Galo. Entón, claro, isto estaba moi presente na Navidad, porque era o día do Galo, da Misa do Galo. Non sei a que viña eso, porque eu agora entendo que non se celebra a Misa do Galo. Bueno, antes digamos que tiña como un sentido máis xenuíno, non? Agora, bueno, pois a cousa derivou tamén algunhas cousas máis comerciais, por exemplo, pero, claro, daquela entendo que tamén chegaría, bueno, aquí en Galicia non tiñamos Papá Noel, viña o apalpador, entendo que os nenos teríades agasallos, non? Bueno, algo habría, pero o Papá Noel non chegaba. Quen chegaba? Bueno, había un personaxe moi famoso que era o apalpador. O apalpador procedía das montañas
de uns señores que facían carbón, era un carboeiro destes que botaba toda a vida no monte, entón o día de Navidad baixaba aos povos a repartir castañas aos nenos. E aparte non só repartía castañas, senón tocáballe na barriga a ver cal eran os que comían ben ou que comían mal. Entón, iballe tocando as barrigas dos nenos, a ver, porque os nenos, claro, daquela algún non comía, porque a comida para os nenos tampouco non era o que era hoxe. Claro. Piden o que era, había que comer do que había. Entón, o apalpador era un personaje que tuvo éxito no centro de Galicia, no interior de Galicia, na costa non, creo que non chegou aí, pero o que era as provincias de Lugo, norte de Lugo, é unha parte grande de Ourense, pois o apalpador era un personaje moi famoso aí, e a verdade é que todo o mundo pensaba no apalpador en vez de pensar en Papá Noel. Logo despois, que nos trouxe o Papá Noel? Os americanos, como logo. Claro. Como agora os elfos, dos que falaremos agora, nos están traendo toda esta moda deles, que, bueno, que foi un personaje que ten un mérito e que os nosos nenos adoran, non? Etcétera, etcétera. Que bonito, porque estamos vendo esas imaxes, non? Que digo, sí, as fotos unhas son en branco e negro, agora en cor, pero a emoción destes días, sobre todo cando chegaba eso, Papá Noel, apalpador é a mesma. Pero quero che preguntar, fin de ano, para rematar, que recordos tes da noite de fin de ano? Como se celebraba antes? A noite de Tamén se fin de comían as ano, 12 uvas? Eu creo que a noite de fin de ano era de máis festa que a natividade. Porque o fin de ano, pois, todo o mundo o celebraba. Eu recordo na miña parroquia era un día de festa, ademais, viñan as familias a comer. O fin de ano era como, pode ser hoxe, pero non ao grande. O sea, que había xente que iba a bailar, había xente que... En a casa cantabades panxoliñas, que facíades? Vamos a ver, o das panxolas era unha tradición que non podía faltar en ningún pobo. Entón, o día de noite boa, os nenos estaban esperando todos na casa que chegaran os panxoleiros. Os panxoleiros eran un grupo de rapaces e rapazas, e non menos rapaces, que iban polas portas do pobo cantando as panxolas, cantando aqueles villancicos, que hoxe chamamos de villancicos, pero iban cantando todo isto polas casas. E aquí iban buscando o aguinaldo. O aguinaldo era algo que a xente lle daba, eu recordo que eu fun algunha vez, dábanos filloas en todos os lados, comida dábanos por todos os lados, comida e bebida. Pois felices. Pero cartos, ao mellor, non había tantos. Eso tamén se facía por Reyes, o día 5 de Reyes tamén había... Pois en Reis non lo tes que contar, Massimino.